A conselleira do Mar, Rosa Quintana, visitou hoxe as instalacións da empresa de cultivos mariños, Veneru Pisgal. Afirma que conta con 2 bateas e unha plataforma experimental no polígono da Pobra do Caramiñal B para o preengorde de moluscos. Foi unha das beneficiarias da liña de axudas concedidas pola Xunta para impulsar a produción do sector, para as que se destinan un investimento total de algo máis de 4,7 millóns de euros. Unha orde que busca mellorar a eficiencia enerxética, mellorar os sistemas de produción e tamén facer innovacións. Foron 4,7 millóns de euros os que se deron en axudas, de un total de 11 que tiñamos a disposición do sector, así que me gusta animar a xente a que presente proxectos que sean innovadores, que sexan atractivos, para que Galicia siga sendo punteira no desenvolvemento da acuicultura. Tamén este ano aprobamos unha serie de proxectos de investigación aos departamentos de investigación científica por un importe total de 900.000 euros. Son proxectos que buscan tamén axudarlle ao sector a conseguir esas melloras na innovación. A firma recibiu dende 2009 máis de 160.000 euros de axuda da Xunta en distintas convocatorias que lle permitiron mellorar as súas instalacións e equipamentos. Claro, isto ben dado pola axuda que recibimos, claro, modernización do barco e uns proxectos aí para aumentar a produción da batea de engorde. Isto, claro, é unha gran axuda para impulsar a mellora. Durante a visita a titular de Mar referiuse tamén ás axudas que a Xunta vén de aprobar destinadas ao sector acuícola, prexudicado por mor da Covid, das que poderán beneficiarse aquelas empresas que acrediten perdas de ata un 50% durante o 2020 por culpa da pandemia. Pois pódense beneficiar todas as empresas da acuicultura que acrediten ter unha perda do 50%, creo recordar, durante o ano 2020. Por eso se sacaron tarde para que lles dera tempo a pechar o ano todo o exercicio presupuestario. E van dirixidas ás empresas da acuicultura e o importe total da axuda foron 3,5 millóns de euros. Nestes momentos están estudiándose as solicitudes de axudas que se presentaron e eu espero que ao longo do mes de setembro xa estén resoltas esas convocatorias.